Chanía, con zona de Xantar, evidentemente coa zona dos viños da Nosa de O, que é a parte máis importante desta festa, con actividades para todas as idades, para que todo o mundo poida disfrutar deste entorno excepcional que é o Aguillón da Rúa. Eu non quero engadir gran cousa, quero darlle as gracias a José Antonio Armada, director territorial de Medio Rural e excompañeiro aí no Parlamento da Galiza, que pelexabamos un pouco, pero levámonos ben no fondo, e a Mari Carmen, diputada provincial, que vai a falar agora despois de min. Tanto a Xunta de Galiza como a Diputación de Ourense colaboran con esta celebración. Eu quero darlle esas gracias ás dúas institucións personificadas hoxe nestas dúas persoas. E despois de Mari Carmen, José Antonio non ten moita gana de falar, así que lle vamos a permitir que non fale. Dalle a gracia tamén ás alcaldes, deixo a Patricia Larouco, que está por aí, sobre todo a Raquel, que sempre desde Petín comenta. Eu creo que xa temos unha honrosa tradición de 9 anos, teria que ser o 10º se non fora pola pandemia.